eu pregúntome tamén, Alejandro Macías, estas mulleres da copla, estas raíñas, como eran, Alejandro? Pois mira, eran ante todo artistas itinerantes que percorrían o país para intentar animar a un pobo que o precisaba. En baús como este metían os seus vestidos de faralaes, os mantóns e ata os fondos os escenarios, porque eran tamén mulleres empresarias que contrataban a moita xente para os seus espectáculos. En definitiva, eran mulleres de tronío, como se dicía Antón, que cantaban as penas para darnos alegrías. Unha folclórica sería, en teoría, a que canta ou baila temas tradicionais dunha zona concreta, pero en realidade todos sobreentendemos que é unha muller de tronío que interpreta cancións de aire flamenco e coplas. Bata de flores, carabel no pelo, habitualmente recollido, mantón, habano, a súa estética está clara. Voz poderosa, xesto altivo, ollos expresivos, mans que acarician ou azoutan o vento. As folclóricas son as actrices do cante. Nos anos 40, as súas cancións soaban de coteo na radio. Nos 50, triunfaban no cinema patrio. E nos 60, tomaron os estudios de televisión onde se fixeron fortes ata os 70. Ser folclórica é unha actitude ante a vida. Son as que cantaron as desgrazas, as que reivindicaron os amores libres e as que se queixaron en altofalante. Xa dicían as nosas aboas, son mulleres de rompe e rasga.